Outra lana box fixen o patrón que viña pensado para esa lana non, que son fibras vegetais. Bueno, fibras vegetais non, porque a seda non é vegetal. Isto é lino e seda o billobá, e é o patrón de aresta que se chama arena e sal, que se peza desde abaixo, pasa un caixe, pasa o corpo, e despois os trianguliños de diante e de atrás, os 4 trianguliños, que son iguales. Esta é completamente simétrica, non hai diferencia entre a diante e atrás. Despois facer os trianguliños, deixas en espera os puntos correspondentes e recolles puntos ao largo de cada V, recolles puntos para facer aico. E despois ao final recolle os puntos todos dos aicos e os que xa tiñas en espera os trianguliños e faz as tiras. Fíxena 2 veces, porque unha vez non sei que me pasou, a primeira vez quedoume super floja. Entón o que fixen foi desfacela e volver a facer e sobraron gramos. Nesta última vez usei os 115, sobraron uns pouquinhos gramos. Super gustosa. O lino é un pouco rígido, eu espero que co uso e cos lavados suavice, que é o que suele facer o lino, polo que teño entendido, pero bueno. Agora xa sei que me gusta o lino para camisetas de verán, porque hasta este momento non o sabía, porque nunca o probara.